A Garda Civil de Boiro detivo a dous veciños da localidade de 19 e 48 anos de idade pola súa presunta implicación nun roubo con forza nun local hostaleiro de Praia Sardín. Os ladróns accederon ao interior do local a través dunha chanela no teito. A Garda Civil era alertada ao saltar a alarma do local e localizaba os individuos agazapados nas inmediacións. A Garda Civil de Boiro Procedeu á detención de dous veciños da localidade de 19, 48 anos de idade, acusados de delitos de robo con forza. Os feitos tiveron lugar na madrugada do venres, nun establecemento de hostelería de Praia Sardín. Os individuos accederon ao interior do local a través dunha sanela no teito da cociña, sustraendo 300 euros tras violenta a máquina rexistradora. Tamén realizaron danos de consideración na máquina comecartos. Tras recibir aviso de que saltara a alarma de seguridade do local, dúas patrullas da Garda Civil de Boiro desplazaron seu lugar. A partir dese momento estableceu-se un operativo de procura e localización polos arredores. A pesar das inclemencias meteorolóxicas, localizouse os autores dos feitos que permanecían agazapados nas inmediacións. Tras unha breve persecución a pé, procedeuse a identificálos e en ataviados con vestimenta que facilitaba a súa ocultación, lanzando entre as súas pertenzas numerosos útiles para levar a cabo o roubo, como unha pata de cabra, chaves de parafusos e coitelos, así como gran parte do diñeiro sustraído. Os detidos pasaron a disposición judicial constando ya ambos antecedentes por feitos similares, Dase ademais a circunstancia que un dos autores fora detido a semana pasada por outro roubo de similares características nun establecemento hostaleiro próximo ao lugar dos feitos. Así mesmo foron propostos para sanción o incumprir a normativa vicente sobre as medidas adotadas en estado de alarma motivadas pola alerta sanitaria a causa da COVID-19.